Bos días a todas e a todos. Como suele ser habitual, moitas grazas por acudir a esta roda de prensa que ofrecemos sempre todos os vendres para informarvos eh, dos puntos que se foron acordando na xunta de goberno que acabamos de celebrar. Oxe, aprobamos novas obras para seguir mellorando a rede de estradas da Deputación de Lugo con investimento que ascende a preto de 400.000 euros. A pesar de que son moitas as críticas, podemos ver que vendres tras vendres esta xunta de goberno se trae a aprobación de moitas melloras en infraestructuras da ampla rede provincial que ten esta deputación. En concreto, nesta xunta de goberno seu adiante a xudicación de actuacións para condicionamento de tres estradas ao seu paso polos concellos de Barreiros e de Pantón. Por unha banda, en Barreiros, axudicamos a empresa Vascuas por máis de 200.000 euros a mellora do firme da estrada Lupe 0611, que vai dentro do barrio novo ata a praia de Couto. Actuarase nun tramo de algo máis de 2 km dentro do inicio da vía e o prazo de execución será de 2 meses. As obras consistirán na reapertura de cunetas, limpeza da drenaxe, a pavimentación con aglomerado en quente e a sinalización horizontal e vertical. Esta estrada é moi importante porque parte da Nacional 634, é dicir, da estrada xeral, o pedo o tanatorio remata na praia de Coto, na vía que vertebra a costa lucense. É unha das vías máis transitadas para acudir ás praias e soporta un elevado número de tráfico. Así que, unha vez rematada a época estival parece lógico acometer esas obras de actuación para evitar eh, afectar o mínimo posible o tránsito cotidiano. Con respecto ao municipio de Pantón, eh, decir que se adjudicaron obras de acondicionamento en dúas estradas provinciais por un importe conxunto de ambas as dúas que ascede, eh, ascende perdón, a case 155.000 euros. Por un lado, son melloras na Lupe 4107, que une Segade coa aldea de Marce, dendo inicio da de vía to punto kilométrico 4,5, e conta cun orzamento de 87.000 euros cun prazo de execución de dous meses. E, por outra banda, a Lupe 4106, na que se acometerán eh, melloras na estrada, que vai dentro da zona do Carmen ata Curro. O orzamento, pois, neste caso, será de preto de 68.000 euros para condicionar o treito que vai dentro do inicio da estrada a to punto kilométrico 6,5. Seguindo co mantemento a seguridade das estradas eh, provinciais na xunta de goberno celebrada esta mañá, tamén aprobamos licitar por un importe de preto de 250.000 euros o contrato para o suministro de 1.600 toneladas de sal para actuar no inverno na rede viaria provincial. Como moitos de vos saberedes, A Deputación de Lugo eh, conta con 12 silos para eh, o todo o dispositivo invernal eh, donde se acumulan os fundentes que sirven para cometer con éxito as campañas eh, de inverno, no? do ano 2025 ao ano 2027 para evitar deste xeito eh, ter que andar no último momento, pois, con certa antelación, o que facemos é eh, eh, sacar a licitación este contrato e deste xeito asumir e eh, poder afrontar con éxito as inclemencias propias do inverno que todos coñecedos, especialmente na montaña lucense, garantizando deste xeito a circulación e a seguridade social nas vías. Ademais, hai que apuntar neste senso que, ademais de atender as estradas provinciais, en casos de emerxencia e de urxencia, ter estos, este dispositivo, estos silos, tamén permite que os concellos onde están estos silos precisamente sirvan pois, para auxiliar ou de emerxencia para esos concellos cando resulta necesario. Noutra orde de asuntos, na Xunta de Goberno de hoxe acordamos destinar ao Concello de Lourenzá unha partida de 25.000 euros para cuestións vinculadas que conciliación familiar. Para a Deputación de Lugo, o ámbito e o eido social é unha cuestión irrenunciable e colaborar cos Concellos tamén. E, polo tanto, pois se se xuntan esas dúas cousas, como o caso do Concello de CRA, pois, de Lourenzá, perdón, pois eh, aportamos unha partida de 25.000 euros para actividades de dinamización infantil tempo e eh, tempo de lecer. Con este programa, pois, o, que se, eh, o que se permite é que se pois, ofrece unha serie de prazas, 258 en concreto, que permite esa conciliación familiar, como decía, que os pais podan pois eh, disponer dese tempo que tan necesario é para conciliar o traballo que a vida de, de lecer. E finalmente, tamén aprobamos unha adenda de modificación no convenio de colaboración co Concello da Ponte Nova eh, deste xeito eh, vai a poder eh, adquirir e comprar un camión recolector compactador de residuos. Esta modificación pois, inclúe un anticipo do 10% para que non supoña tanto lastre e as arcas municipais e o orzamento total se situará en 160.000 euros co objetivo de cobrir os custos previos da compra do vehículo e axilizar así o proceso para a entidade local que sabedes que tan necesario é. Deste xeito conclúo e pola piña parte, pois nada máis, e quedo a vosa disposición por si se poidero dar o caso de que teñades alguna pregunta. Moitas grazas.